Grazas, alcaldesa. Con que grau de celeridade considera o señor Borrego que a súa concellaría atende o mantemento dos colexios da Coruña? A Consellería de Educación atende con rapidez as necesidades de mantemento mediante un sistema informático que rexistra no momento a incidencia que lle plantexan desde os centros escolares. Realmente, señor Borrego, concordará comigo con este refrán popular que di que o tempo non pasa en balde. Sabémolo perfectamente os dous. E a falta de mantemento dos colexios da cidade, cronificada en moitos casos desde hai anos, non pasa en balde. É fácil de comprobar. E, ademais, o peor é que a sofren as comunidades educativas día tras día durante moitísimos meses ao longo do curso escolar. Se vostede visitase os colexios con regularidade, decataríase disto, de que efectivamente o paso do tempo pasa a factura. Por iso eu lle pregunto, señor concelleiro de Educación, cando visita os colexios públicos da cidade da Coruña, que sente? Porque eu o que sinto e o que sentimos no BNG cando os visitamos é tristeza. Mesmo ás veces teño que dicir vergoña allea ao ver o deterioro cronificado, ao ver a desatención deste goberno local, en moitos casos, insisto, desde hai anos, porque para nós, para o BNG, a escola debe ter unha atención prioritaria e estratégica, un eixo estratégico en calquera acción de goberno municipal. Mais o certo, insisto, é que o que comprobamos nas visitas é que isto non é así. Mesmo chegamos a dubidar en algún momento se vostede dimitiu das súas funcións ao non ter convocado de forma ordinaria unha ferramenta de participación tan importante neste ámbito como é o Consello Escolar Municipal. No curso pasado só a convocou unha vez, cando debería ter sido un mínimo de 3 ou incluso 4 para ir valorando e acompañando a marcha do curso académico. Evidentemente, somos conscientes no BNG de que o goberno de Inés Rei coñece perfectamente as súas competencias á hora de responsabilizarse do mantemento ordinario dos colexios públicos da cidade. Por iso non se entende que as familias do Colexio Cidade Bella teñan que poñer miles de euros do seu peto para pintar espazos comuns, deteriorados e aulas do centro. Ou amañar coas súas mans a perigosa rampa de acceso ao colexio, facer limpeza de zonas totalmente insalubres, ou mesmo chegar a encargar un informe de cal é o estado do colexio para valorar a necesidade de afrontar unha reforma integral. Tampouco se entende que o alumnado do CEI Prácticas conviva continuamente este curso tamén con humidades nas súas aulas, que cada vez van a máis, cunha instalación eléctrica defectuosa, cun baño próximo ao comedor que está inutilizado desde o curso pasado, coas árbores en podar ou co enreixado do patio cheo de ferruxe. Despois deste titular que nos deu este verán o concelleiro de Cultura de quen queira grupos de nivel que os pague, non queremos pensar que o obxectivo deste goberno municipal sexa quen queira escola pública de nivel que a pague. Para alén do que é competencia do goberno de Inés Rei, hai outras deficiencias que efectivamente son da súa incumbencia e que, polo tanto, lle corresponde a este goberno local ser moi exixente coa Xunta de Galiza como administración responsável de velar pola educación pública de calidade en Galiza e, por suposto, tamén na Coruña. Por iso non podemos entender o silencio do goberno de Inés Rei ante un novo curso que comeza, como dixen antes, con menos profesorado que o anterior, cando hai máis alumnado e, sobre todo, máis necesidades educativas que atender. Unha marca do estilo Rueda, do goberno do Partido Popular na Xunta, cargado de falta de humanidade que deixa nenos e nenas con discapacidade e con necesidades educativas varias completamente desatendidos nos colexios públicos da Coruña. E isto, como dixen antes, está a acontecer en diferentes centros da Coruña, agora mesmo, neste momento, en diferentes aulas dos colexios públicos da nosa cidade. Convido aos dous grupos municipais, o Popular e o Socialista, a que os visiten. Poden comezar polo Colexio Concepción Arenal, que esta mesma mañá se concentraba en demanda do profesorado que precisan e que recortou o Partido Popular dende a Xunta para atender a totalidade do alumnado que teñen con discapacidades e con necesidades educativas diferentes, para que garantan, volvo a insistir, o dereito á educación en equidade e igualdade. Non están pedindo privilexios, están pedindo que se garanta un dereito fundamental como é a educación desde a escola pública. Explíquenlles, señorías do Partido Popular, ás familias por que este curso os seus fillos e fillas teñen menos atención educativa do que tiñan o curso pasado. Explíquenlles por que o profesorado se ve obrigado a priorizar a atención dunha parte do alumnado e ter que excluir
a outros con profunda dor de corazón. Ou mellor que explicárllelo, recuperen un mínimo de sensibilidade, de empatía, de humanidade e de dignidade, actúen e demostren que o ensino público é competencia duns e responsabilidade de todos. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, a ver, por partes, non? Primeiro, a resposta ante as incidencias nos traballámola desde o Servicio Municipal de Educación en contacto directo, primeiro, co responsable do centro, que é o director. Pero eso non quita que non falemos tamén directamente moitas veces coas AMPAs. Segundo, as AMPAs, que traballan moitísimo máis do que deberan precisamente en competencias que non terían que asumir, moitas veces tamén colaboran pola súa conta precisamente na mellora de espacios ou en cuestións incluso decorativas motu propio, sin sequera tampouco contar con nós, o que nós tamén agradecemos, aínda que non sexa a súa labor. Terceiro, non é unha visita anual, nin o contacto cos colexios é diario non só pola recepción de incidencias, senón tamén polas visitas. Hai cuestións que son bastante complexas. Por exemplo, desde o ano 2022 estamos a falar de 8.000 incidencias. Incidencias que son de todo tipo, desde arranxar unha villa ou reventar un muro porque hai unha filtración a un aula. Evidentemente, non todas se poden facer coa mesma celeridade. Só neste curso pasado fixéronse 2.300 actuacións nos 28 CEIPs, unha escola de educación especial e 8 escolas infantís. Repito, 28 máis 1 máis 8, o que reflicte o esforzo que fai este Concello. Por certo, un esforzo que igual agora tamén está ben que anunciemos, porque xa que se está falando de orzamentos, pois igual aí tamén hai que conquerir algo máis claro, evidentemente tendo claras as competencias, porque o que non é lóxico é que o Concello faga, por exemplo, o que fixo no Víctor López Seoane, que o fixo con moito cariño, pero foi cambiar completamente, construir unha nova pista, un patio, unha pista polideportiva e arranxar un muro perimetral, bueno, pois cando non sería competencia nosa. Ou montar a instalación eléctrica dos centros que estamos montando, o último, o Curros Enrique, 150.000 euros, porque o asunto que non para é de meter cortadoras láser, impresoras 3D, puntos de desenvolvemento creativo, que está moi ben, pero sin ter en conta nin sequera as instalacións, os condicionantes de potencia, etc., o cual leva despois ao colapso das instalacións. Ou, por exemplo, reformas que estamos facendo xa, ultimando terceiras fases de envolventes en colexios, porque durante anos a Xunta non fixo o que tiña que facer e foi este Concello que non é mantemento, eso é construir un envolvente nun colexio. Bueno, por suposto, a parte de apoio á comunidade educativa é total neste Concello. Non hai que recordar que, por exemplo, na última cuestión referida á folga das escolas infantís, fomos quen de establecer uns servicios mínimos desde este Concello precisamente nada restrictivos comparados cos que plantexaba a Xunta de Galicia. Se fora da nosa competencia apoiar determinadas accións como as que se están facendo agora, pois tamén o faríamos como o facemos regularmente. De aí tamén quero matizar, non? Agradecerlle a señora López, que antes non o dixen, que apoiara precisamente as reivindicacións da Concepción Arenal, porque nas redes sociales sí lle deu a me gusta precisamente os actos que facía a comunidade educativa. Benvida tamén para o que é a reclamación á Xunta de Galicia dunha mellora educacional. Termino. O novo contrato vai cambiar, xa unha tendencia que venía mellorando, vai cambiar completamente o concepto de reparación e mantemento, posto que duplica, como digo, inversión, o sea, o orzamento, duplica o orzamento e prácticamente duplica tamén as obrigas de persoal precisamente para resolver canto máis rápido posible esas incidencias. Moitas delas a veces imprevisibles, como é ter que arranxar un tellado dunha forma rarísima porque no seu momento, cando a Xunta de Galicia hai 2 anos o fixo nun pabellón, por exemplo, interior do Eusebio da Guarda, non lle puxo liña de vida, o sea, nin sequera cumprimos cos mínimos posibles para poder facer ben a nosa labor. Pero está claro que o esforzo de mantemento é grande neste Concello, seguirá a facerse como está demostrado no orzamento e esperemos, pedíndolle disculpas tamén á comunidade educativa e aos directores, porque igual vai un pouco lenta a cousa, pero vai un día e a noite o que suporá o novo contrato de mantemento. Perdón en moitas